Sobre estas liñas nárranse os retallos máis profundos da parte humana da fisioterapia, aqueles que quedan na trastenda, as verdadeiras cicatrices, as que marcan o camiño desta e de calquera outra profesión. Cando planteamos isto, o libro, pensamos neso, non? De que se sacáramos a palabra fisioterapia, fisio, crema, por exemplo, terapia manual, e puxéramos, por exemplo, periodismo, cámara, micrófono, a xente dixera, coño, están falando de min. Os fisios da clínica de Castroverde Marzo Saúde son os pais de retales de fisioterapia archivos desclasificados. Un exemplar que recolle as historias persoais nunca contadas de 32 destacados fisioterapeutas de toda España. Capítulos dos temas máis divertidos da profesión, pero tamén dos máis serios, como o acoso físico contado por unha das súas autoras. Pareceme bastante interesante porque ela conta que non lle gusta a fisioterapia non por a fisioterapia en sí, senón por os sucesos que pasaron. Anacos que nos trasladan as dúas caras da fisioterapia. Ese nexo que hai entre os golpes e as ganas de facer as cousas é o bon tamén para un rapaz que empeza a carreira, o sea, que quere empezar a carreira, ler o libro pode axudar a ver outras cousas totalmente diferentes. Un libro escrito en rede. Isto fíxose por Google Drive, non? Entonces todo o mundo estaba escribindo, mellor eran as 10 da noite, e eu estaba ali mirando nas pantallas e vía, escribo de Barcelona, escribo de Madrid, escribo de País Vasco, estabas lendo todo o que escribían, o borraban, o facían, entonces eso sí que é moi bonito. Que está a chegar o corazón de lectores de todo tipo e profesións que se ven identificados con historias como a dun fisioterapeuta murciano que marchou a traballar a Francia. Sí que é verdad que o público que emigrou ao mellor a Suíza ou a Argentina naqueles anos están lendo o libro, dicen, hostia, eu síntome moi identificado con este rapaz. Está recén saído do forno e xa viaxa a todas partes do país. A verdade é que levamos unha semana e pois casi temos 300 libros vendidos. Bueno, temos aí 100 guardados para o colexio de Baleares, pero ben, a verdade é que estamos moi contentos, xa que son 500 exemplares, nada máis. E é que o que partiu coa idea de ser un blog converteuse en algo máis cun libro. Ocurrírseme poñer un código QR, entonces toda a xente pode poñer pois o que lle dá gana, incluso facer o seu capítulo. Retallos que aínda teñen moito que falar e que están escritos con fins benéficos, porque a recadación da venda dos exemplares destinarase íntegra ao comedor San Froilán.